O noia feminino perdeu pola mínima ante o Tomiño. As noiesas seguen a seis puntos do descenso a falta de tres jornadas. A primeira división galega feminina, Arzúa Ulloa, afronta o seu final e o noia segue loitando por firmar a súa permanencia na categoría. Esta fin de semana contou co apoio da súa afección para intentar sumar de novo, pero o Tomiño feminino superou as noiesas ao impoñerse por 0 a 1 nesta xornada 27. O conxunto adestrado por Alexandre Martínez xaí moi serio ao céspede do anexo do Julio Mato, sabedor da súa situación e coxetivo de sumar para confirmar a súa permanencia na vindeira temporada nesta categoría. A igualdade co dominio feminino foi a que imperou durante os primeiros 45 minutos, polo que se chegou ao descanso co 0 a 0 inicial. O paso por vestiarios revitalizou o cadro visitante, Que saiu o ataque aproveitou unha boa ocasión para bater a portería do Noia e adiantarse no electrónico no minuto 49. As noiesas intentaron reaccionar para poñer as tabuas e sumar un punto, pero non puideron traspasar a meta do Tomiño, que resistiu as embestidas do Noia. Será un final que non alivia a situación do Noia, ainda que seguen postos de permanencia ao manter os seis puntos de diferencia co descenso marcado polo Nanón. Esta fin de semana o Noia desplazarase ata Santa Isabel para medirse o Victoria B. Será un encontro difícil para as noiesas, xa que se miden ao quinto clasificado da Liga. As brancas acariñan a tan ansiada permanencia, aínda que deberán sumar para depender de si sí mesmas a falta de tres xornadas para o remate da competición. O encontro entre o Vitoria B e o Noia xogarase o domingo ás 5 da tarde en Santa Isabel.